As dúas obras en materia de seguridade viaria, tanto en Bexo como en Burés, suporán un investimento superior aos 600.000 euros e poderían estar en execución para o próximo verán. De Rianxo a Bexo, que é unha actuación que pretende mellorar unha estrada, unha actuación de 5 km, valorada en medio millón de euros, e que pretende única e exclusivamente mellorar a seguridade vial nunha zona de moito tránsito, unha demanda que o Concello nos fixo recén chegados á Deputación. E, por outra parte, unha actuación tamén de seguridade a través dunha senda peonil, unha actuación de 500 metros, se non recordo mal, de Rianxo a Burés, que o que fai é rematar o último tramo que quedaba nun marxen desa carretera, na senda peonil que xa existía. A ponte sobre o río Té xa rematada é outra das actuacións que vende a cometer a Deputación en Rianxo, satisfacendo así unha bella demanda veciñal. Algunha delas está xa executada, como é o caso da ponte de Té, longamente demandada, e que tuvestes a ben en realizar esa actuación. Tamén das últimas subvencións nominativas que acabamos prácticamente de axudicar aínda na semana pasada, como é o arranxo da rúa Irmán Sinso, que é unha subvención nominativa da Deputación. Estas obras son un exemplo máis da aposta da Deputación polo Concello rianxeiro, no que se levan investidos ao redor de 5 millóns de euros nos últimos 4 exercicios. O Concello de Rianxo leva recibido ou vai recibir de orden de 5 millóns de euros nestos 4 exercicios. Non son 4 exactos, son 3,5, e, polo tanto, entre as asignacións que levan tido a través do Plan Único, do Plan de Acción Social, do Plan de Medio Ambiente, do Plan de Emprego e do Plan de Vías e Obras, estamos falando nestes 3 anos e medio de prácticamente 5 millóns de euros.